Dende o PSOE de Pontevedra e dende o PSD teñen claro que a capital de provincia precisa e necesita un novo Peixón que se actualice e poña en valor e en igualdade de condicións a todos os veciños da cidade. A falla, por un lado, de adaptación ás sucesivas leis do solo, non só a actual do ano 2016, senón incluso a Lei de Ordenación do Territorio do ano 2002, que ven a provocar situacións, por un lado, de total inseguridade xurídica, tamén de falla de defensa do patrimonio natural e etnográfico e unha grave carencia de solo disponible nos núcleos rurais, o que está a provocar, ademais, un trasvase de poboación dende aos núcleos aos centros da cidade, non? Dende o PSOE teñen claro que o non actualizar nin renovar o Peixón da cidade, Pontevedra se está alonxando dun crecemento ordenado e necesario para a capital de provincia. Nada xustifica que nos últimos anos se teña defendido o modelo da improvisación por riba da planificación ordenada para Pontevedra. Nos creemos que asumiron a alcaldía con leva das respostas ás problemáticas presentes, pero tamén ás futuras dunha cidade. E cando un pilota un proxecto de cidade sabe que ten que facelo moitas veces compartindo a vía con outros e con outras, e ás veces sufriránse retencións, ás veces haberá desvíos provisionais e incluso terá que cederse o paso e as incorporacións doutros e doutras. E desde o Partido Socialista, hoxe, neste caso, non estamos nin sequera a cuestionar os cambios de dirección que se teñan tomado, senón o parón consciente na tramitación do planeamento municipal. María Pierre sinalou esta mañá que os pontevedreses precisan unha maior responsabilidade política tanto por parte do Concello como da Xunta de Galicia. Nos lle pedimos, polo tanto, ao Goberno que amplíe a mirada, que mire máis alá dos muros desa aldea gala coa que lle gusta asemellarse e que proxecte a cidade do presente, pero pensando tamén na do futuro, que abandone a estrategia do parcheo e do tuneado, pois pouco efecto teñen nun plan que xa nin sequera ten motor para tirar para adiante. Pontevedra precisa, polo tanto, un Peixón que devolva o dereito a vivir nunha cidade que non sexa exclusiva duns e dunhas poucas, as persoas que viven no entorno máis privilexiado do centro, senón con oportunidades e repostas para todas e para todos. Dende o PSOE agardan que esta renovación do novo Peixón chegue canto antes polo ben dos veciños de Pontevedra.